Firmamos o alcalde de Lalín, José Crespo, e Maeseu como a presidenta este convenio que forma parte do plan extraordinario REACT-PON, Reacción a Pontevedra. Entendíamos que era o momento de facer políticas económicas expansivas e logo, dunha forma moi particular, igual que fixemos con outros plans extraordinarios o anterior mandato, a conciencia de que os concellos de menos de 50.000 habitantes precisan de recursos extraordinarios para desenvolver grandes proxectos. O Concello de Lalín decidiu presentar un proxecto que é a ampliación do cementerio de Romea Fraga do Alén, que por certo que nome tan bonito. O orzamento supera 1.800.000 euros, a Deputación vai a aportar cerca de 1.355.000 e o Concello de Lalín máis de 451.500 euros. É moito máis que unha ampliación de un cementerio porque se vai actuar non somente no propio cementerio, sino nos terreos colindantes, non? En canto que a Diputación sacou o REACT-PON, nada máis sabelo, dixemos, o mellor é a oportunidade de poder facer este cementerio que sempre quixemos facer. Nos, se non fora por esta subvención tan importante que nos dá a Diputación, non o daríamos afrontado. Así que, enhoraboa por esa iniciativa. A moitos concellos, seguro que nos arregla moitas cousas. Desde logo, de Lalín, sí, que sacamos un proxecto, que eu estou moi ilusionado con el, e que creo que vai ser un dos proxectos estrela desta legislatura, deste mandato. Eu felicítome de que este proxecto REACT-PON sirva para que Lalín poida facer frente a este gran proxecto con estes recursos extraordinarios.